1:19. Por certo, que tiñamos pendente unha comunicación coa Asociación Compostelana de Diabetes con Isabel Bernal. Se nos está a escoitar, pregolle a Isabel, pois se nos pode atender mañán xoves, porque o Día da Diabetes, Día Internacional da Diabetes, é o venres día 14, mañán como é víspera, igual pois está máis pretiño, porque hai actos na Praza do Toural, o vindeiro venres. Co cal mañán, Isabel, se nos está a escoitar, mañán te chamamos con máis detemento, porque estamos apretadísimos de tempo, e cada vez que ven a alcaldesa de Santiago, como son tantos asuntos que hai que tratar, doña Goretti San Martín, moi bons días. Pois moi bo día, Ramón, encantada de estar aquí. Moi amable, igualmente. Pois son moitísimos asuntos da actualidade mañán, con máis detemento falaremos con Isabel Bernal, porque, por certo, este venres, día 14, día da diabetes, hai actos no Praza do Toural. Iremos por ali sempre pasamos a pincharnos a ver que tal imos de azucre, e eu creo que é un momento moi importante para chamar a atención sobre unha enfermidade que é unha enfermidade silenciosa, e unha enfermidade que ten efectos pois moi complicados, pois claro, que pode ser pois até o falecemento, pero tamén todos os problemas de vista, todos os problemas realmente de doenzas asociadas. Eu creo que é necesario concienciar ao conxunto da poboación de que en calquera momento, ademais, de repente, pois podes estar aí na prediabetes e sobre todo, pois esas recomendacións necesarias non só de mirarse e de revisarse, senón tamén de facer unha vida saudável, non? Bueno, pois será o vindeiro venres, o iremos lembrando, pero mañán, Isabel, se nos está a escoitar, mañán te chamamos, e te saben atendernos para lembrar que o venres na Praza do Toural podemos facer un pichazo que non está demais controlarnos habitualmente. Bueno, por certo, a alcaldesa que estivo connosco Fran Villasenín da Sala Capitol falou de vostede. Dixo que os novos propietarios da Sala Capitol, xusto o día que abriron as portas, que a primeira persoa que está a aparecer por ali é vostede. Pois, eu lo traslado, Pois a verdade que sí, ese é un sitio polo que eu paso moi habitualmente, vindo da miña casa de Sar, pois moitas veces paso por ali, a pasar por diante da Numas da Capitol, pois 2 veces ao día mínimo, ás veces 4. Que cumpren 90 anos. Cumpren 90 anos e ali estaremos celebrando. Eu creo que o venres vai ser un día moi importante onde andaremos a 100, porque como é habitual, mas neste caso coincide tamén un premio relevante de Cine Europa que se lle dá a Jaione Camborda, a cineasta pois de orixe donostiarra, mais que vive en Santiago de Compostela, que está fincada aquí. Digo ya a todo o mundo que non avise que vai a ver a súa película arriba, que é magnífica, así que poden ir, e despois justamente desa entrega a Jaione Camborda dese premio Cine Europa, pois desprazarémonos a Sala Capitol, porque 90 anos non se fan todos os días. Non, creo que non. Así que eu creo que é un momento, estou segura de que vai estar cheo de xente, son moitas as xeracións de persoas que pasaron e que continúan indo a Capitol como centro de referencia para concertos, momentos inesquecíveis. Eu creo que é un sitio, eu creo que todo o mundo é un sitio que lle ten especial cariño, así que por ali estaremos. Dende logo que sí. 90 anos da Sala Capitol, todo un emblema de Compostela. Como emblema de Compostela é a Praza do Obradoiro. Alcaldesa, estamos vendo estas imaxes deses candados, están postos na barandilla que une a Avenida de Raxoi, onde está o Bar Raxoi, esas escalinatas que nos levan ata a Praza do Obradoiro. Nos acaba de decir Carlos Enrique Fernández Coto, presidente da Patrigal, que o máis acaído sería canto antes se retiren, mellor. Estamos completamente de acordo. O que faremos cada vez que aparece algunha destas cuestións, que a verdade é que non se entende moito, non? Que a xente invente tradicións ou que queira justificar, non, de alguma maneira con tradicións inexistentes, algo que ao final vai en contra do cuidado do noso patrimonio. Hai que cuidalo, hai que ter cuidado con non aproximar nada, ningún metal, non? Neste caso, pois metais que son diferentes non deben de estar aí en contacto, por tanto, aqueles que están pois nos espazo público, o Concello de Santiago encargaremos de retiralos. Se aparece algún outro que sexa pois nunha propiedade privada, pois tamén nos comunicaremos para que. Eu creo que o máis importante que podemos trasladar é que non se faga pois ese efecto moitas veces, que o chamado efecto chamada, non? Que primeiro unha persoa pon a continuación o segundo, terceiro, e por iso é certo que é necesario a axilidade para retiralos canto antes, e sobre todo solicitar de todo o conxunto da poboación que nos visita que saiban que hai que coidar o patrimonio, que o patrimonio é frágil, como di esa campaña que o Concello de Santiago leva anos desenvolvendo, e que é imprescindible a
concienciación e a sensibilización. Temos que deixarlle o patrimonio ben para as xeracións futuras. É moito diñeiro que se inviste desde o punto de vista desde as distintas institucións, entidades, con capital tamén que ven de diferentes lugares para ter o patrimonio en bo estado e, desde logo, non nos podemos permitir o luxo de que proliferen este tipo de actuacións. Entendo, alcaldesa, que se retirarán estes... Sí, por suposto. Todos aqueles que estean en espazos, en lugares que sensible, sexan públicos, claro. desde logo que serán retirados, claro que sí. Sobre todo decía, alcaldesa, un lugar tan sensible como é a Praza do Obradoiro. Sí, ¿no? Claro. sí. Bueno, pues estaremos de novo pendentes. Como tamén estamos, alcaldesa, da situación que viven bombeiros, policía local, estamos pues atentos á reunión que mañán xoves, verdad? De novo terán o goberno local, o Concello de Santiago. É unha reunión máis desde un punto de vista técnico, despois de que houvese pois distintas reunións con participación política. Nos entendemos que chegamos a un acordo sobre unha serie de cuestións. Primeiro, que había que abonar pois esas horas extraordinarias que levan pois uns meses facéndose sin pagar, que había que facelo, levarémolo pois a un pleno en canto poidamos, estamos rematando o expediente, pero tamén creo que chegamos a acordos sobre que algunhas das cuestións, das demandas que facían colectivos de policías e bombeiros, entendemos que hai que encamiñalas, que hai que pois buscar cal é a fórmula, non, para que poidan ser unha realidade, mirando tamén pois a disponibilidade económica que haxa e tamén que haxa pois todas as análises, estudos ou informes preceptivos necesarios, pero con vontade de chegar a acordos, con vontade de ao final pois acabar todo o mundo pois cun, xa digo, un consenso alrededor da situación. Entón, entendemos que o lóxico é que neste grupo de traballo que xa se constitui por iso, quen estea é persoal técnico, así que estará pois a directora de área de persoal, o coordinador xeral, a parte da representación sindical. Levan, como xa sabemos, 2 reunións, xa o venres pasado, o propio luns, continuarán mañán, e non será pois a definitiva, porque eu creo que vai facer falta pois algunha reunión máis para acabar de calibrar cuestións en que digo, pois por parte do goberno municipal temos vontade de chegar a ese consenso, e onde pois hai que mirar pois até onde se pode chegar desde o punto de vista orzamentario, que compromisos se poden facer, algún pois de cara a 2026, algún xa será de cara a 2025 ese pagamento das horas extraordinarias xa efectuadas até o de agora, e tamén eu creo que hai que falar un pouco pois deses obxectivos que temos xa a medio e a longo prazo, e onde a ninguén se nos pode escapar que temos que conseguir incrementar o cadro de persoal de policías e bombeiros. Xustamente recentemente recibimos os 9 efectivos máis policiais que se uniron, dentro de pouco pois haberá 6 máis, tamén xa saiu publicadas as bases para que se poidan cubrir de forma interina rapidamente 4 vacantes en bombeiros. Estamos tamén tramitando pois as prazas que estaban aínda na oferta de emprego para que poidan ser unha realidade, e temos que seguir explorando todas as vías, porque isto está debido a originado en cuestións que veñen de tempo atrás, de onde tiñamos pois uns cadros de persoais moitísimo máis numerosos. Santiago chegou a ter pois 177 policías, chegou a ter 75 bombeiros. Quero lembrar que cando nós chegamos pois ao goberno, esa cifra era moito máis baixa, non? Por iso xa digo, imos traballar neste sentido, desde unha perspectiva técnica primeiro, para que logo poida haber un acordo xa formal na mesa de negociación, e que ese acordo formal encamiñe solucións a curto, a medio e a longo prazo. Evidentemente, atendendo as demandas que se nos formulan na medida das posibilidades económicas que temos, pero tamén, sobre todo, atendendo a que temos que ir cara a unha ampliación do cadro de persoal para reducir as horas extras que se fan, non? Alcaldesa, tamén estamos moi pendentes da aprobación dos presupostos municipais. Bueno, como ve vostede as negociacións que se están levando con os diferentes grupos e, sobre todo, con máis interés aos composteláns, os orzamentos municipais que están ali pois no horizonte? Pois nos o que estamos pois elaborando ese borrador, é un borrador que queremos que sexa pois definitivo canto antes, pero un borrador en que pois temos que incorporar pois diferentes temas. Neste caso imos asumir pois tamén o tema da xestión da depuradora ao longo do ano que ven, a partir xustamente do verán. Temos que incluir tamén pois aquelas cuestións relacionadas cos demandas do persoal e cos incrementos
instrumentos necesarios para que o persoal do Concello pois funcione e haxa os efectivos suficientes. Temos tamén que, claro, que ver de facer fronte e estudar pois que acontece con ese tema da taxa do lixo, que non foi aprobada, lembro, no Concello, cando resulta que estamos vendo que está sendo aprobada pois en numerosas cidades e vilas de arredor, pois no Concello da Coruña, sen ir máis lonxe, un concello do Partido Socialista onde é aprobada esa taxa do lixo, mesmo co apoio do Bloque Nacionalista Galego, cando aquí pois o PSOE fai o contrario e non vota que sí, ou concellos limítrofes como o de Teo, onde o Partido Popular tamén leva ese incremento da taxa do lixo, que é justamente derivado pois por un lado do taxazo de Sogame, por outro da normativa estatal. Bueno, con todos estes vimbios, pois faremos unha proposta de orzamentos. Estamos pois comezando a negociar e a falar tanto co colectivo de concelleiras non adscritas, como pois en breve teremos tamén unha xuntanza co Partido Socialista, coas dúas forzas que son pois socios preferentes para chegar a un acordo, e o que estamos facendo nestes momentos é na fase de revisar pois cales eran aquelas cuestións que entraban no acordo orzamentario anterior, para ver, en moitas desas cuestións avanzamos de maneira clara, no que ten que ver coa parcela do peleteiro, no que ten que ver con arranxos de rúas ou en obras que se puxeron en marcha como García Lorca, unha implantación do imposto de estadías turísticas, outras que estamos pois tamén avanzando nestes momentos. Creo que é o tempo de facer esa avaliación e ao mesmo tempo que facer esa avaliación, pois en breve poder presentar xa unha proposta de orzamentos para 2026. Bueno, pues estaremos de novo moi pendentes dos orzamentos municipais, que son pois o que dan sustancia á actividade municipal. E os que dan sostén aos numerosos servizos que son necesarios. Exacto. Porque ao final hai un gasto moi importante no Concello de Santiago de Compostela, que creo que tamén é bo que a nosa audiencia, que o público que o saiba, que é o gasto todo relativo ao persoal municipal, e logo despois temos pois importante en todo o que son os servizos e as competencias propias que temos que desenvolver, e ao final, aínda que sempre parece pois un orzamento moi grande, a cantidade que queda para investimentos, para outro tipo de actuacións, pois son máis pequenas. Neste caso, temos un importante incorporación que facer, que é esa axuda que conseguimos a través do EDIL, deses 14 millóns de euros, dos que, pois aproximadamente en números redondos, 8, pois van ser unha axuda que vamos ter externa, pero desa financiación externa, pero ao final tamén teremos pois unha cantidade que son 6 millóns de euros alrededor desa cifra que teremos que poñer desde o propio Concello de Santiago. Non significa que todo teñamos que poñer, por suposto, para o ano 2026, porque isto vai en distintas anualidades até o 2029, pero tamén significa, digamos, unha incorporación de gasto municipal para facer fronte, eu creo que unha axuda moi importante que vai causar un desenvolvemento singular de todo o que é a zona norte de Santiago, en temas de accesibilidade, como pode ser a Almáciga, ou en temas que teñen que ver tamén con conservación do medio ambiente, en temas que teñen que ver con infraestructuras, esa dotación desa factoría, dese espazo para a mocidade en Salgueiriños, ou esa dotación tamén dun pabillón polideportivo na mesma zona, non? Alcaldesa, xa sei que este é un programa aberto a participación dos ointes, 981 575 500, número de teléfono que marcou Juan Carlos, que quere falar con vostede. Juan Carlos, moi bons días. Bos días. Adiante, Juan Carlos, coitamos. Moi rapidamente, escoitaba sí, que ibades comentar tamén polo outeiro do Castiñeriño, que había estado unha concejala do PP por aquí falando sí, e tal. Eu quería comentar, solicitaban o arreglo das pistas. É verdad, é necesario, pero teño que decir, si se arregla a pista, todavía van a correr máis os coches. Todas as mañáns hai un circuito de Fórmula 1, entran os coches a peleteiro, e crearse unha cola hasta os tiros, e temos na Rúa da Coruxa e na Rúa do Outeiro Vello un circuito de Fórmula 1, que é unha calle de 4 metros, donde pasan os coches totalmente locos. Juan Carlos, cal sería a pregunta? Bueno, algunha solución habría que buscar para iso. É unha proposta, máis que unha pregunta. Máis unha proposta, sí. Exacto, que aí
Eu creo que esa calle, se se creara en unha dirección única ou parte dela nunha dirección única, solucionaría o problema, pero senón seguirán correndo por aquí todas as mañás como locos, vamos. Pois Juan Carlos, moitísimas gracias. Grazas, Juan Nada. Carlos. A ver, hai unha cuestión que é fundamental, que é a sensibilización a respecto da reducción da velocidade que temos que facer en xeral, en todo o que é o casco urbano, en todos o que son os concellos, as estradas por onde pasamos. Isto non é unha autoestrada, isto non é unha autovía. Creo que hai que concienciar moitísimo esa reducción da velocidade. Creo que ese é o elemento máis importante, porque senón, é certo, ten razón Juan Carlos, que nos encontramos pois cunha contradición. Hai xente que nos di, ui, cuidado, cuidado, non arranxedes demais, porque se arranxades demais a xente pasa a unhas velocidades, e hai que ter, entón, mecanismos para que, ao final, cando iso acontece, a única medida parece que tes un pouco para sensibilizar e concienciar é a sanción inicial para que logo a xente o saiba baixar. De todas formas, eu tomo boa nota, aqueles lugares e aqueles espazos onde non se están cumprindo pois as sinalizacións das velocidades que hai que ter, pois haberá que facer que estar tráfico por ali e facer ese chamamento, pero nós non podemos tampouco deixar de arranxar as rúas por iso. Entón, hai que ir arranxando as rúas e, ao mesmo tempo, eu creo, facendo campañas desa sensibilización, e cando iso non abonde, pois evidentemente hai que ir a poñer sancións, pero creo que todo o mundo ten que ser consciente de que en poucos anos, eu creo que, vamos, podemos pensar en 5 anos vista, como moito en 10 anos vista, a velocidade que teñen que ter os coches por todas as estradas que non sexan autoestradas e autovías ten que ser moito máis baixa da que teñen en algúns lugares nestes momentos. Alcaldes, estamos hoxe apretadísimos de tempo, pero nos queda un minutiño, pero nos preguntaba un veciño, creo que do Restollal, para cando verían vostedes unha mellora do Restollal na Bueno, zona sobre o Restollal, no seu momento elaborouse unha memoria xa co goberno anterior, onde nesa memoria se facían algunhas indicacións que agora, desde o punto de vista veciñal, entenden que tamén habería que atender ou incluir outras cuestións, e o que temos é, vamos, con ese proxecto, buscar financiamento, porque aí o que hai que facer é unha actuación moi importante. É certo que son demasiados carrís, que hai que intentar humanizar esa zona, e estamos estudando, por un lado, algunhas actuacións que poidan ser a curto prazo, que se poidan facer directamente desde o propio Concello, pero sobre todo eu creo que aí temos que buscar ese financiamento externo para facer un cambio en profundidade. Igual que agora o conseguimos pois na zona norte da cidade, non? Eu creo que esa ten que ser unha vía. Buscar financiamento para o que ten que ser unha obra profunda de humanización e mudanza de todo o que é a circulación nesa zona. Pois, doña Goretti San Martín, nos quedaron moitísimos asuntos no tinteiro, pero é que Compostela ten moito que contar, e o tempo de radio que... Eso é. Pois nada, moitísimas grazas, e vémonos o próximo día. Aquí estaremos dentro de 15 días, e non antes, seguro que nos veremos, e non en 15 días ten unha nova cita cos entes de Onda Cero, Moi ben, alcaldesa. pois moi bo día. Moitísimas gracias.